Bueno, buenos días a todos. Bueno, en primeiro lugar, decir que, bueno, que esta charla teria que darla a Jorge Meiriño, que é o técnico de zona, pero, bueno, por problemas personales non pode estar. Entonces, vou intentar eu cubrir o seu lugar. Teño un pequeno guión, a ver se o topo. Disculpade un momento, que teño aquí tantas cousas abertas, teño un montón de cousas abertas aquí. E non me deixa compartir, non vexo o arquivo. A ver se eu podo. Pois non quere. Non sei por que non o queres. Se te lo arquivo aí, podes abrilo a toda a pantalla e presentar a pantalla completa, quizáis. Sí, pode ser, pero é que non entendo por que non... este de aquí. Bueno, sí, ahora. Creo que... Bueno, non sei se o vedelo ahora. Bueno, é un simple guión. Sí, se podes o único pechar a pestaña da dereita, do lateral dereito. Sí, aí Vale, está. perfecto, sí. Vale. Bueno, pois... nós somos a cooperativa Aira e, bueno, desde fai moitos anos, bueno, a cooperativa desa zona é a Cooperativus, vale, que finalmente se fusionou con Cooperativa Agris, con Covasar e outras cooperativas. Entonces, desde fai xa moitos anos, pues, ten un parque de maquinaria pues, bastante grande. Cubrimos prácticamente todos os servicios desde laboreo, sementeira, tratamentos fitosanitarios, abonado, recolección de billo e de erva. Xestionamos unas 2.000-2.500 hectáreas en esta comarca de Chantada, que é onde máis incidencia ten o parque de maquinaria. Ainda que, bueno, ahora este último ano fixemos unha incorporación de novas máquinas e, bueno, teremos servicio prácticamente para toda a nosa zona de cobertura. O millo na comarca de Chantada, a comarca de Chantada queda un pouco cara ao sur, ten unha precipitación eficaz menor que noutros tipos de zonas de Galicia e, sobre todo, a orografía é unha orografía con pendientes, zonas bastante erosionadas, con perfiles pequenos, co cal a capacidade de retención de auga, digamos, dos solos é pequena. Vale, entonces, eso que xenera? Xenera que en anos pouco chuviosos pois haxa un risco extremo de que o millo lle pase pois como ese da fotografía, non? Unha das cousas principales que temos que ter en unha zona como é Chantada, bueno, en primeiro lugar, o que temos que ter en conta é que non se pode cultivar o millo en todas as zonas da mesma maneira. Pois a terra xa está prácticamente inundado boa parte do ano, en cambio, no inverno pois está moi seco. En Chantada ten estas características que vos acabo de decir, entonces, é dicir, temos que ter en conta que non todas as parcelas valen para cultivar o millo, ou hai parcelas que ten unha dificultade bastante grande, vale? Entonces, que se pode cultivar millo? Pódese cultivar, e de feito se cultiva, se ten boas colleitas. Despois temos que ter en conta tamén que
para ter o millo, se non tes como mínimo 30 toneladas de materia verde en torno ese de 32% de materia seca, que ven sendo unhas 10 toneladas de materia seca, con uns costes que, bueno, serán variables de cada explotación, pero que rondan os 1.500 euros. É dicir, se non consigues esas productividades, pois o millo non é un cultivo rentable. Facendo as cousas ben, se pode superar esas cifras e o cultivo é moi rentable, sin ningún problema. Cando temos estos problemas, as nosas recomendacións en este tipo de, digamos, neste tipo de parcelas, porque hai parcelas, digamos, chantada, parcelas fértiles con profundidade de suelo, que non ten ningún problema. Pero nestas parcelas que son un poquinho como máis limitantes, solamente tes dúas opcións. Unha é escapar do período, digamos, de carestía total de auga, vale? É dicir, que suele ser pois, a partir de agosto ou setembro, vale? Entonces, aí non podes ter millo ou tes que telo xa próximo á recolección. Entonces, a recomendación é sementar cedo, vale? Por un ciclo corto e recoller máis cedo. É dicir, non te podes plantear porque un ciclo, porque esos 2 meses é período estival, totalmente seco, o millo non funciona. O que si temos observado é que o millo, hasta que non alcanza un tamaño determinado, se lle ven condicións, como pasou, por exemplo, este ano pasado, se non lle ven condicións de sequía, seca, e é como da foto esta que estaba aí. Pero se o millo é capaz de aguantar, de superar un tamaño, vale, que pode ser o tamaño total da planta, o millo ten unha capacidade enorme para aguantar a partir de aí. Entón, vemos no campo que, curiosamente, dicir, e este ano, por exemplo, todo o mundo pensábamos que aí no mes de xullo que iba a ser un desastre, claro, choveu despois en agosto e se colleron colleitas tan boas ou mellores que a do ano pasado, non? Entonces, a recomendación é esa, é dicir, hai que sementar cedo, vale? Que o millo alcance o tamaño total ca auga que hai no solo, evidentemente, e despois, unha vez a partir de aí, o millo xa pode, pois, pola condensación, porque xa as raíces xa son máis grandes, xa pode chegar a máis, explorar máis o solo. O millo ten unha capacidade enorme para aguantar. Evidentemente, non vai ser a mesma produción. Se lle chove unha auguiña no obrao, máis ou menos, vai ser máis productivo que se non. Pero, bueno, o millo vai dar a talla se alcanza ese tamaño. Entonces, unha das recomendacións é dicir, acortar o ciclo e despois aproveitar para a pradeira, sementar a pradeira canto antes para poderla tamén aproveitar canto antes. É dicir, e outra alternativa é a rega. Pero a rega, evidentemente, aquí en Galicia, pois aínda non, vamos, está en pañales, non? É dicir, cosas que son tan obvias como acabamos de escoitar de reservar a auga que nos sobra no inverno para o brao, non hai estruturas públicas de almacenamento de auga, é dicir, o sistema de riego aquí en Galicia pois non é algo que estemos acostumbrados por agora a telo. En canto á densidade de siembra, en este tipo de zonas temos que ser conscientes, é dicir, de que as plantas necesitan espacio, é dicir, as dosis de sementeira en este tipo de parcelas complicadas ou que van ter problemas casi seguro de sequía, pois ten que ser densidades menores, é dicir, as plantas necesitan un pouco máis de espacio. A parte de ter máis espacio, tamén son un pouco máis baixas, polo tanto, a auga non ten que subir tanta altura, a planta costa de menos hidratarse, etc. E, sobre todo, bueno, cada planta ten máis espacio para, digamos, para desenvolverse. O abonado tamén é moi importante. Observamos
con moita frecuencia que parcelas mal abonadas, sobre todo pola zona das beiras, dos cultivos que suelen ter, bueno, porque a abonadora non chega ou o que sea, é dicir, as plantas resisten moito peor a sequía, se lles alarga moito o ciclo, non se chegan a cumplir, etc. Entonces, que este unha parcela ben abonada, sin malas ervas, é dicir, que non teña competencia, eso é fundamental. É dicir, a través de Delauro temos un sistema, un programa que lle chamamos Profer, donde os técnicos de campo fan un seguimiento da parcela mediante analíticas de terreno, etc., donde, digamos, se fai unha recomendación axustada a cada caso de abonado. Estamos vendo parcelas que utilizamos moito purín, excesos de fósforo, carencias de potasio, exceso de potasio, é dicir, controlar ben a dosificación de nitrógeno, etc. Entonces, en resumen, parcelas con problemas de seca, é dicir, acortar o ciclo, densidades menores, boa preparación do terreno con bons abonados, bo control de malas ervas. Se facemos todo isto correctamente, pois na zona de Chantada e en cualquier outra podemos conseguir unhas productividades que sean rentables. Se non temos suficiente, se non facemos as cousas ben, evidentemente nas zonas onde están máis limitantes vamos a ter máis problemas. Bueno, xa explicou aí Flores as experiencias que se fixeron de regadío no CIAN no Pazo de Cartelos. Entonces, bueno, pues a principal conclusión que é evidente, é dicir que se regas, pues vas a ter máis produción. Tanto se o terreno é super limitante, o sea que non se pode cultivar o millo, se o terreno que non se podría cultivar o millo con regadío, pois igual sí se podría cultivar, e si se pode cultivar, que se pode cultivar en secano, pero as melloras en produción pois son palpables, non é o mesmo producir, evidentemente, 10 toneladas de materia seca por hectárea e producir 17. Entonces, é dicir, e con regadío, ademais, creo que podríamos ter unas maiores ventaxas, porque actualmente estamos seleccionando variedades para secano que, si tuviéramos regadío, pues digamos que a selección sería diferente, porque unha das principales características que lle pedimos ás variedades pues é que sean relativamente estables en condicións de secano. Entonces, si quitáramos ese limitante, creo que podríamos mellorar. Incluso, pues, por ejemplo, la digestibilidad das fibras, donde o aporte de agua é importante, bueno, as productividades, etcétera. É dicir, a limitante da sequía, pues, é un limitante bastante importante. Ainda así, bueno, producimos en Galicia 70.000 hectáreas de millo sin prácticamente regar, que sin duda un privilexio comparado con outras zonas. E, bueno, pois nada máis. Esta foto, como vedes, que, bueno, xa vistes aí a presentación do compañeiro de Mabegondo, do Pazo de Cartelos, pois un millo que está sen regar en unha zona evidentemente moi limitante para o millo, e regado, pois, somos capaces de sacar o millo para adiante.